Ola, chámome Carlos e vou ensinarvos neste pequeno videotutorial como se leva a cabo un dos retos do boletín de robótica. En primeiro lugar, abrimos o Lego Mindstorms. Ou ben podemos abrir unha pestana recente ou crear un proxecto novo. Neste caso, imos de chamar Reto 17, que é o que vos vou amosar. Ben, neste programa todo funciona mediante bloques de programación. E como vedes, o software en sí é bastante intuitivo. Na columna da esquerda mostranse todos os comandos. A primeira función é a máis básica, é a de movimento, que veremos agora máis adiante. As tres seguintes, a verdade é que son as que menos se utilizan. A primeira delas é para gravar. A segunda, para reproducir sons, e a de display é para mostrar o texto cando se realice unha determinada acción na pantalla do robot. A función de wait ou espera utilízase bastante, é moi sinxela. Pódese traducir como hasta que, é dicir, ata que, por exemplo, o sensor de luz non detecte unha liña escura ou clara, non, o robot non vai a realizar unha determinada acción a que nos ensinamos. E iso con todos os, con cada un dos sensores. A función de bucle é a que imos ver agora. E por último está a función de switch ou bifurcación, que neste caso non a imos usar. O que se fai con esta función é darlle ao robot unha indicación. Por exemplo, imos ver. Co sensor de luz. Por exemplo, se o sensor de luz detecta unha liña clara, o robot vai andar cara adiante durante 6 rotacións, por exemplo. E se detecta unha liña escura, vai a andar cara atrás, por exemplo, indefinidamente. Con isto podemos facer multitude de combinacións, o mesmo que co sensor de espera. Podemos xogar con todos os sensores. E a súa vez tamén podemos introducilo nun bucle. Agora que xa sabemos máis ou menos de que vai cada unha das funcións, imos co reto. Debemos programar un robot que comece parado e ande indefinidamente cara adiante cando detecte unha palmada. De momento centrámonos neses puntos. Entón, para iso debemos introducir, como vimos antes, unha función de espera, obviamente co sensor de son. Ajustamos máis ou menos un valor intermedio e agora introducimos o de movimento. Indefinidamente, cara adiante. Ben, pois listo, xa temos a primeira parte. Un robot que comeza parado e anda indefinidamente cara adiante cando detecta unha palmada. A segunda parte é un pouco máis complexa. Mándanos que o robot comprobe continue cíclicamente o sensor de luz e o de choque dianteiro. Como lemos cíclicamente, introducimos o bucle, que o que vai facer é repetir indefinidamente a secuencia que lle indiquemos aquí no interior. Entón, cando nos di que comprobemos á vez dúas funcións que proveñen de distintos sensores, imos ter que empregar na maioría dos casos funcións lógicas, aínda que neste caso sexan bastante sinxelas. Para iso, temos que abrir a paleta avanzada e introducir con normalidade o sensor, o de choque dianteiro e o de luz. Dá igual a orde. Por último, as funcións lógicas, neste caso de sí ou non. Ben, agora debemos unir a saída do sensor de choque dianteiro coa entrada B ou A, pero co de luz debemos facelo con B. A orde non inflúe para nada. E agora
a saída de si ou non do sensor de luz, coma. Vale. Entón, agora debemos conectar a saída xeral do bloque das funcións lóxicas, conectala co bucle, porque o que queremos é que o faga continue cíclicamente. Entón, para iso, debemos acudir ás opcións avanzadas e seleccionar a saída lóxica. E vai nos crear aquí unha pequena saída que nos serve para conectar a saída das funcións lóxicas coa do bucle. Ben, deste xeito, o que conseguimos é que cando damos unha palmada, o robot anda indefinidamente. E, independentemente de que toquemos co sensor dianteiro ou que o robot detecte unha liña oscura, vaise deter, sexa cal sexa a orde na que o fagamos. Dousenos o caso de que o sensor de son non funcionaba correctamente. Entón, non ven nada mal de vez en cando ir ás funcións avanzadas e calibralos. É moi sinxelo. E listo, só nos queda comprobar se cada un dos portos que marca están conectados correctamente e comprobar se funciona. Como vedes, programar en Lego non é para nada difícil, e aínda que ao principio pareza moi complexo, píllaselle moi rápido o truco. A min persoalmente sirveume bastante esta serie de paleta na que che vai explicando paso a paso retos bastante básicos. É cuestión de preguntarlle aos compañeiros, intercambiar ideas, rebuscar nas funcións e ter un pouco de paciencia.